Boas tardes a todos e todas, benvidos e benvidas. Hoxe, desde marzo, continuamos co ciclo de conferencias que pretende ofrecer un repaso histórico á laboura das Irmandades da Fala con motivo do centenario da súa creación. Nesta segunda xornada, e logo de que o historiador local Suso Torres nos ofrecese unha panorámica sobre o grupo betanceiro, acompáñanos outro dos investigadores galegos máis excelsos e coñecidos, Xesús Alonso Montero, actual presidente da Real Academia Galega, que gustosamente aceptou o convite de vir ata Betanzos para nos ilustrar cos seus coñecementos sobre as Irmandades da Fala. Benvido, Xesús. Gracias. É para o Concello unha honra poder contar cun orador tan excepcional neste ciclo de conferencias e agardamos que se sinta como na súa casa. A trayectoria de Xesús Alonso Montero é ben coñecida por todos e todas, mas de seguro que hoxe o coñeceremos un pouco máis a fondo. Naceu en Vigo alá en novembro de 1928 e licenciouse en Filosofías e Letras na Universidade de Madrid para logo doutorarse no 1996 perdón, no 96 é un pouco máis cercano na Universidade de Salamanca cunha tese sobre Curros Enríquez. Dedicouse ao ensino de primaria, secundaria, á Escola de Magisterio e á Universidade durante 40 anos, ata que o xubilaron cando era catedrático de Literatura Galega na Universidade de Santiago e cando empezaba a saber algo, como sempre nos di el mesmo. Destacou en diversos campos, con libros como Por vir da lingua galega no 1968, O que compre saber da lingua galega no 1969, ou o polémico Informe dramático sobre a lingua galega no 1973, onde retoma as súas tesis apocalípticas sobre o idioma galego, sinalando mesmo unha data para a súa morte. Realizou e publicou estudios sobre escritores galegos como Rosalía de Castro, Curros Enríquez, Leires Pulpeiro, Luís Pimentel, Celso Emilio Ferreiro, Luís Seoane, Mendiño, Neira Vilas, Lorenzo Varela, Vicente Risco, Ramón Cabanillas ou mesmo Álvaro Cunqueiro. Fixo tamén achegas noutros ámbitos da literatura galega como a poesía popular e os poetas alófanos en galego, e ten realizado estudios sobre autores da literatura española como Antonio Machado, García Lorca, Miguel de Unamuno ou Valle Inclán. Alén disto, son destacables as súas colaboracións na prensa galega e o seu papel como conferenciante, sobre todo en España e en América. Tamén ten libros de poemas e realizou compilacións poéticas de homenaxe a autores galegos como Castelao, Roberto Blanco, Torres ou Curros Enríquez. Recibiu varios galardóns, entre os que destacan o Premio de Galicia de Xornalismo anos 1986 e 1990, o Premio Nacional de Xornalismo Xulo Cambia de 1988, o Premio Otero Pedrallo de 1989, o Premio Trasalva en 2000 e o Premio Losada Diega de Investigación no 2012. Ingresou na Real Academia Galega o 30 de outubro de 1993, no seu momento a proposta de Xosé Figueira Valverde, Carlos Casares e Ramón Piñeiro López. O seu discurso de ingreso titulouno Manifestos, en verso en favor da poesía civil nos primeiros tempos da posguerra na Galicia da Terra e na Galicia emigrante, 1939-1962. E o 20 de abril de 2013 foi escollido presidente da Real Academia Galega. Hoxe ofrecerános unha conferencia, como se anunciaba, baixo o título As Irmandades da Fala, dos seus desafíos idiomáticos e da percepción crítica da clase media, dos precursores e da Real Academia Galega.
Jesús, tes a palabra. Pois moitas gracias. Boas noites, señoras e señores, miñas donas e meus señores. Como sempre, fago con moito gusto. Estou moi agradecido a que unha tribuna tan importante como esta tivese en conta o meu nome para dicir unhas palabras sobre un tema que vai ser tratado ao longo deste ano, como mínimo, quizáis tamén ao longo do ano que ven, en moitas tribunas, en moitos momentos e, sen dúbida, por moitos especialistas. Eu non son, como van ter ocasión de ver, exactamente un especialista, o que pasa que teño a obriga, fun catedrático de literatura galega, teño machegado a temas moi próximos ao das Irmandades da Fala, mesmo fixen a única antoloxía que hai sobre as Irmandades da Fala, publicada no ano 77, que foi unha publicación do Partido Comunista de Galicia. Non sei se algunhas das persoas menos novas saben que no ano 77 o escritor protagonista do Día das Letras Galegas era Antón Vilar Ponte. Esa é a razón pola que o Partido Comunista de Galicia, co que eu tiña algo que ver daquela, e hoxe tamén, pois decidiu ofrecer a moita xente que ía aos nosos mítines unha antoloxía que se titulaba As Irmandades da Fala. A miña gratitude, pois, por este convite, por estar, por outra parte, nun elenco de oradores como Torres Regueiro, que me precedeu no uso da palabra, e como os dous que a partir desta semana tamén van falar aquí. A miña felicitación ao Concello de Betanzos, porque eu creo que este é o conxunto de conferencias que por primeira vez se organiza sobre as Irmandades da Fala no ano do centenario. Así que os meus motivos de gratitude son moitos e como o tema ten unha certa extensión, permítanme que deixe de manifestar a miña gratitude para entrar de cheo no tema. A min gustaríame que vostedes reparasen aínda máis no título da institución que o día 18 de maio cumprirá 100 anos, porque estamos falando do centenario e, como saben vostedes, as Irmandades da Fala estreáronse nun local da Real Academia Galega na Coruña o día 18 de maio do ano 1916. Pronto fará, polo tanto, 100 anos. Eu creo que é fundamental fale un desde o campo da filoloxía, ou fale un desde o campo da historia, ou fale un desde o campo da política, fale un desde o campo da socioloxía, campos todos importantes para tratar de entender en que consistiu o fenómeno das Irmandades da Fala, que estas Irmandades eran as Irmandades da lingua galega. A fala é a lingua galega na denominación que hoxe nos convoca aquí. Tamén vostedes saben que nos primeiros meses, ou quizáis no primeiro ano, non sempre se titulou este movimento sociocultural Irmandades da Fala, unhas veces escritas correctamente Irmandades en H e outras veces castelanizando a grafía e escribindo Irmandades con H porque hermano se escribe con H. Pero eran problemas que tiñan os escritores galegos daquela, cando non había cátedras de galego, cando non se ensinaba o galego e cando o 90% dos que escribían en galego era xente moi entusiasta, moi comprometida, pero o seu compromiso era bastante superior aos coñecementos técnicos que tiñan do galego. Nalgún momento chamouse tamén Liga de Amigos da Fala, Liga de Amigos que probablemente está reproducindo a denominación que ten unha Irmandade da Fala que houbo en Irlanda, Irlanda tan presente nos
homes das Irmandades da Fala e logo na xeración nós, porque no ano 1893 fundouse en Irlanda, cando Irlanda aínda non era libre, será en 1922, unha liga gaélica, e a denominación Liga dos Amigos da Fala é unha denominación que aparece con frecuencia, pero chega un momento en que se establece con carácter definitivo un nome que eu creo que é un nome acertado, Irmandades da Fala. E os que militan nas Irmandades da Fala non son irmandiños, que poderían selo. Bueno, como os irmandiños son tamén combatentes en favor da Fala, como os irmandiños foron combatentes contra as torres altas da filgadía, da nobreza máis elevada. Se vostedes leen cartas en galego ou en castelán daquela época e incluso un pouco anteriores, atoparánse que falan querido amigo, querido colega, querido paisano, querido veciño, pero hai un momento, quizáis non no 16 nin no 17, pero aproximadamente a partir de 1920, en que o encabezamento das cartas é querido irmán. E irmán é sinónimo de camarada. Logo, cando no ano 31 as Irmandades da Fala se converten no Partido Galeguista, decembro do ano 31, este encabezamento irmán, os irmáns. Os irmáns veñen dos que militaron desde o ano 16 nas Irmandades da Fala. Algúns historiadores de hoxe, algúns grandes historiadores de hoxe, din: non hai que poñer o acento na fala, na lingua galega. As Irmandades da Fala, aínda que se chamaban así, xa desde o principio poñen o acento na economía, na socioloxía, na política, nas institucións, en temas como a emigración, en temas como os problemas agrarios. Todo iso é certo, pero non debemos esquecer que este movemento sociocultural foi denominado con verdadeira intención Irmandades da Fala. Así pois, eu matizaría incluso os mellores historiadores das Irmandades da Fala. Hoxe tive unha ocasión de estar esta mañán con un dos grandes historiadores deste tema e de outros afíns, que é o profesor Beramendi, e creo que sí, que é certo que as Irmandades da Fala hai que estudalas desde o punto de vista económico, sociolóxico, político, etc. Pero non esquezamos, non se chamaron Irmandades para a reconstrucción de Galicia, Irmandades para a regeneración de Galicia, chamaronse Irmandades da Fala porque entendían eles. Nós podemos non entendelo así, entendían eles, e aquí do que se trata de que nos acheguemos o que eles pensaban do que fixeron e do que construíron. O que entendían eles é que non se podía facer nada en favor de Galicia, en ben de Galicia, se non se puña no centro das inquedanzas a fala. A fala é a lingua galega. A nosa fala é, abreviadamente, o sintagma a nosa fala convértese en a fala. Temos que defender a fala. A fala é a nosa fala, é a lingua galega. A fala hai que falala. E o que estou dicindo non é un invento meu, porque se vostedes len moitos artigos da nosa terra, que foi o voceiro das Irmandades da Fala desde o ano 16, expresións como esta que eu acabo de mencionar son frecuentes. A fala hai que falala. É que non se falaba. Falábase pouco. Cal é o problema? Claro, eu creo que hai que facerse a ver na historia sociolingüística do idioma galego algunhas cousas que en principio parece que doen un pouco, pero o pasado é o pasado e nós non podemos
disfrazar o pasado, non podemos ocultar, non debemos ocultar o pasado. Nós o que temos é que enfrontármonos co pasado. Rosalía naceu en 1837, guste ou non guste. Rosalía escribiu en 1884, publicou un libro en castelán. Pode haber xente que lle gustase máis que escribise e publicase un libro en galego como Follas Novas e Cantares Gallegos, pero sería outra Rosalía, unha Rosalía inventada por nós. Para entender a Rosalía hai que entender a Rosalía, que no 63 publica Cantares Gallegos en galego, no 80 publica en galego Follas Novas, pero no 84 publica un libro non inferior a ningún dos dous que acabo de mencionar en castelán. Pode non gustar a algúns dos contemporáneos e pode non gustar a algúns de nós, pero para entender a Rosalía non temos que terxiversar a súa biografía literaria. Existe o libro En las orillas del Sar, que se dá a circunstancia que é un dos grandes libros da poesía española e europea do século XIX. E así foi recoñecido xa por críticos como Azorín e Unamuno, non só por críticos de Galicia máis ou menos próximos ao sentimento de Rosalía. Polo tanto, a fala. Falábase a fala. Falábase. Supoño que os meus tataravós falaban a fala. Eu aprendín o galego en Ventosela a partir dos 9 anos, quede ben claro. Eu son neofalante. Eu empecé a falar en castelán, porque ainda que era fillo de labregos galego falantes, meu pai e miña nai, pero tiña unha taberna en Vigo, e como vos pais, e quizáis non moi vos patriotas, educábanme para señorita, educábannos en castelán. Eu veño á aldea cando teño 9 anos, o 1 de xaneiro do 38, e aí empezo a falar o galego. Meus pais falaban en galego, os seus pais, que son os meus avós, falaban en galego, os meus bisavós, os tataravós, que eu non coñecín, etc, etc, etc. As 5/6 partes de Galicia falaba o galego. Na nosa terra, se alén este dato estatístico aparece en varios artigos. Polo tanto, a inmensa maioría da poboación galega era galego falante. Pero en determinados ámbitos e en determinados estamentos o galego ou non se falaba, ou falábase pouco, ou o galego non era habitual, era só ocasional, ou o galego falado ou non falado non era estimado. E isto non o viron os precursores, isto virono os das Irmandades da Fala. Hai un artigo que é esencial para entender as Irmandades da Fala, que é o artigo de Villar Ponte, A bandeira ergueita. A bandeira ergueita aparece no número 1, novembro de 1916, de A Nosa Terra. A Nosa Terra é o voceiro das Irmandades. Ese artigo está asinado, pero inda que está asinado é un artigo editorial. Aí está o ideario básico do que vai ser as Irmandades da Fala a partir deste momento. E se vostedes len A Nosa Terra, eu acabo de repasar A Nosa Terra desde o 16 aproximadamente ao 22 nestes días, porque había tempo que non consultaba eses números, e o número de artigos asinados ou non sobre o galego, a esencia do galego, a importancia do galego, a trascendencia da lingua galega, son moitos, o que quere decir que as Irmandades da Fala chamanse así por algo. Cal é o problema? Porque eu estou preguntando cal é o problema e parece que estamos nunha película de suspense e eu non acabo de enunciar cal é o problema. Pero quero que retrocedan conmigo varias décadas. Deixemo 16, porque no 16 acontece probablemente algo que xa acontecía no 15 ou no 14 ou no 10 ou no 6. Saberán por que o 6, 1906. Se fan o favor, viaxen conmigo agora a Padrón, onde vivía Rosalía con Murguía
Por exemplo, eu que sei, o 15 de xullo de 1884. Vostedes saben que un ano despois morre Rosalía, o 15 de xullo de 1885. Rosalía neste momento xa está bastante castigada polo cancro do que vai morrer, pero aínda ten unha certa saúde que lle permite falar cos fillos, atendelos, xantar á mesa con eles, non estar permanentemente na cama. E a idea que temos nós, porque eu creo que hai historiadores que o suxiren, e niso eu creo que non están con Clio. Clio é a musa da historia, e a historia, Clio é unha muller que gusta da verdade, e a verdade é a verdade. Polo tanto, a musa da historia dinos que o 15 de xullo de 1884, ás 12 do mediodía, que era a hora en que se xantaba cando eu era pequeno, e aínda se xantaba ás 12 do mediodía, logo veu a unha e logo as dúas, a nova e a novísima, dicíamos nós. Eu xantaba ás 12 pola vella, Rosalía tamén, neso eu parecía máis Rosalía ou a Murguía. Por que os estou convidando a este xantar? Non para que xanten, sino para que contemplen o xantar. Ali quen está? Na cabeceira don Manuel Murguía. Murguía é o patriarca, Murguía é o gran historiador, Murguía é o sabio, Murguía é o gran polígrafo, Murguía é o esposo de Rosalía, Murguía foi quen animou a que Rosalía escribira o seu primeiro libro, que foi Cantares Gallegos, o seu primeiro libro en galego, e quizáis se non está Murguía aí, non sabemos se Rosalía chegaría a ser escritora en galego. Non o sabemos, pero podemos sospeitar que quizáis non. Polo tanto, quen está na cabeceira da mesa neste momento, o patriarca, o Petrucio, é unha personalidade asombrosa. A súa beira, aínda que xa un pouco de crevadiña de saúde, Rosalía de Castro. E arredor os fillos, todos menos aqueles que por algunha circunstancia non estaban en Padrón ese día. Están xantando, como daquela felizmente non había televisión, nin radio, nin aparatiños chamados móviles. A hora de xantar era unha cátedra, era unha universidade de filoloxía, falábase, a xente falaba, ninguén nos interrumpía, nin a televisión, nin o móvil, nin Pedro Sánchez, nin Pablo Iglesias, nin Albert Rivera, nin siquiera Rajoy. E a xente falaba da escola dos rapaces, do que subiu a froita desde a última feira, de cando se mataría o porco, de cal é o prezo este ano dos queixos da Arzúa, de cales son os proxectos literarios que ten o patriarca, que pensa facer no campo da poesía, aínda estando enferma Rosalía de Castro, e así pasaba unha hora ou dúas, falando non na fala. Murguía e Rosalía non falaban en galego. O pai da patria, a fundadora da literatura galega, Rosalía, a voz auroral das letras galegas, non falaban en galego. Non falaban en galego as xentes en Padrón, en Santiago, en Ribadavia, na Coruña, en Lugo, en Ourense, onde fose, as xentes que pertencían a ese estamento social. Sabían falar o galego porque estaban en contacto coas clases subalternas, cos criados, coas xornaleiras, coas mandadeiras, coa xente que viña a vender mazás ou patacas ou galiñas ou ovos a casa. Non digamos aqueles que tiñan un eido na aldea e polo tanto tiñan que tratar cos traballadores do campo, pero a lingua aprenderona de oído, non a aprenderon de transmisión. A nai de Rosalía sabía o galego pero non falaba en galego, e Rosalía sabía en galego pero non transmitiu o galego aos seus fillos. Eu no ano 63, que foi o ano dedicado a Rosalía das letras galegas, falei en 2 ocasións con Dona Gala, e Dona Gala dicía
que era máis de don Manuel que de dona Rosalía, eso está claro. Hai aí declaracións que corroboran o que eu estou agora esbozando. Dona Gala falaba sistemáticamente en castelán, e ata creo que non recibía moi ben as continuas preguntas en galego que lle facía, por exemplo, un alumno meu do Instituto de Lugo que se chama Fernando Ónega, que é autor de 2 entrevistas a dona Gala daquela. Estamos no ano 1884, pero agora imos dar un salto e avantamos, non avanzamos, avantamos, damos un salto. Unha cousa é avanzar e outra cousa é avanzar. De 1884 a 1906. E agora veñan vostedes nunha viaxe máis próxima, veñan conmigo a Coruña, de onde acabo de chegar. E na Coruña é o 30 de setembro do ano 1906. E que sucede na Coruña? Pois que se inaugura ese día a noitiña, supoño, ou a tardiña, a precisión non a teño neste momento, inaugúrase a Real Academia Galega. Inaugúrase oficialmente. Xa ten todas as bendicións do rei, xa ten uns estatutos, porque a Academia fora creada no ano 5, meses antes, e ademais funcionaba como tal, e xa publicara algúns números do seu boletín. Así que, inda que estou a decir que a Academia do ano 6 tamén é do ano 5. Pero o acto inaugural é do ano 6. Eu recordo cando era profesor de literatura galega na Universidade de Santiago, onde me xubilei aos anos 90, no ano 99, cando empezaba a saber algo, e é certo. Pois, cando explicaba estas cousas a algúns alumnos que teñen a inocencia que teñen os novos, é dicir, alumnos probablemente dunha gran capacidade intelectual, pero persoalmente a xente nova é inocente, e como son inocentes, bueno, pensan que o que aconteceu o día 30 de setembro do ano 1906 na Coruña, ao inaugurarse a Real Academia Galega, pois foi un acto literario onde os seus protagonistas falaron de arte, ou de literatura, ou de poesía, ou de lingua, ou de folclore, ou do pasado de Galicia, ou de arqueoloxía, ou de prehistoria, e falaron en galego. Non é así. O presidente da Academia, que era o patriarca don Manuel Murguía, volve a ter o comportamento idiomático que tivera coa súa muller e cos seus fillos en Padrón en 1884, pero que neste momento ele é presidente da Academia Galega, e a Academia Galega, se vostedes len os estatutos do ano 6, non os de agora, os do ano 2000, pero tamén os do ano 6, bueno, de alguna maneira dice que esa institución créase para o estudo, entre outras cousas, e o cultivo da lingua galega. Porque comprendo que se inaugurase unha sociedade deportiva na Coruña ou en Vigo, se inaugurase unha sociedade doutras características, bueno, a ninguén lle sorprendería que, tratándose de xente da burguesía que se dirixe a burgueses, fale o idioma dos burgueses. Pero é que se trata dunha institución cultural, e dunha institución que é cultural e onde a dimensión lingüística é moi importante. E ademais os protagonistas, que son 40 os académicos daquela, 10 por cada provincia de Galicia, son escritores en galego, casi todos eles. Escritores en galego, pero non faladores en galego. Esa é a razón das Irmandades da Fala. Vilar Ponte, que era un home moi sagaz, seguramente o máis moderno de todas as Irmandades da Fala, moito máis que Vicente Risco, que era un místico. Non quero dicir un reaccionario, que tamén o era, pero era un místico. En política non se pode ser místico. O máis moderno é Antón Vilar Ponte. Antón Vilar Ponte decátase de que o galego escríbese, e de que hai personalidades en Galicia, naquel momento don Florencio Bahamón de Lores, tan vinculado aquí a Betanzos, ou Tetamanci Gastón, ou o secretario da Academia don Eugenio Carrealdao,
que con frecuencia escriben e publican en galego, pero o Vilar Ponte sabe moi ben que eles nin na cova céltica nin na academia falan en galego, porque deben saber vostedes que se algún día consultan as actas da Real Academia Galega, non dos primeiros anos, hasta tempos relativamente recentes, as actas redactáronse en castelán, e o idioma de traballo dos académicos cando se reunían para unha votación, cando se reunían para deliberar sobre cualquera cuestión filolóxica, histórica, a que fose, o idioma no que deliberaban era o castelán. Xa é significativo para saber cal é a penosa situación do galego o feito de que don Manuel Murguía, o presidente da Academia, inaugure a institución con un discurso en castelán. Pero nese discurso, como mínimo en 2 ocasións, fai afirmacións que, claro, son co idioma do seu discurso o que chaman os escolásticos unha contradictio in termines, porque hai un momento en que di que pueblo que olvida su idioma es un pueblo suicida. Isto digo ele en castelán, e por que non o di en galego? Hai que facerse a pregunta. Por iso está ben que as Irmandades da Fala nos transmitan 100 anos despois o espírito que tiñan eles de compromiso coa fala, pero tamén está ben que historiadores, filólogos, sociolingüistas, politólogos, etc., examinen con lupa algunhas das cousas que aínda non están estudadas das Irmandades da Fala. Por que Murguía incorre nesta contradictio in termines? Bueno, supoño que aquí quen manda... hai unha canción de Xosé Afonso que di que o pobo é quen máis ordena, pero é que aquí o pobo non está. A xente que asistiu á inauguración da Real Academia Galega, que foi no Círculo de Artesanos, non era o pobo, non eran os oficinistas, non eran os zapateiros, non eran os labregos, non eran os ferrancheiros, non eran os vendedores ambulantes, non, o pobo non estaba ali. Estaban señoras con sombreiros rutilantes, algunhas delas esposas de algúns dos que estaban na presidencia, autoridades civís, militares, eclesiásticas e xente así. Si Murguía se ergue e emite as súas primeiras palabras en galego, non é que recibise unha resposta de hostilidade, non, recibiría algo peor, recibiría o desconcerto, non entenderían que se dirixira en latín, por exemplo, pero non entenderían que falase na lingua das súas criadas de servir. Eu sempre digo, porque moitas veces pregúntanme, eu non son político, como saben vostedes, pero opino de política. Por que Rajoy nunca dixo unha palabra en galego? Bueno, pero sí en catalán. Non sei se o sabían, porque recordan que nas últimas eleccións pasaron uns vídeos con dirixentes importantes do Partido Popular de toda España, e el di en catalán, polo que me dixo a min un profesor de fonética catalana, moi ben pronunciado. A prosodia catalana de Rajoy é mellor que a prosodia castelá, porque ele ainda di el Estado, que son vulgarismo. Unha persoa culta ten que dicir el Estado. Bueno, a súa prosodia en catalán é mellor que a prosodia en castelán, e é mellor que a prosodia en galego, non o sabemos. Ninguén dos presentes oíu, non digo unha secuencia de media dúcia de palabras a Mariano Rajoy, nin 2 palabras. Por qué? Mariano Rajoy,
que presume, e con razón, de que aos 23 anos era registrador da propiedade privada, dicimos os marxistas. Aos 23 anos, é dicir, a Rajoy sobra de intelixencia para dicir nun discurso político, non media dúcia de palabras ou 5 dúcias de palabras en galego, porque non as di. Hai que preguntarse, sabendo que iso, no peor dos casos, o seu partido non lle faría ningún mal. En moitos casos faríalles ben. Moita xente que non está moi comprometida coa causa do idioma galego, que son dirixentes do PP hoxe no Parlamento ou donde sexa, falan en galego. O que quere decir que ten unha certa rendibilidade política. Aínda así, Rajoy non. Cal é a explicación? O que vou dicir aquí non é original, porque eu xa teño dito en 3 artigos que publiquei na Voz, inutilmente, porque non acabo de arrincarlle unhas palabras en galego a Rajoy, pero non desespero. Como ainda me quedan 50 anos de vida, e a él uns poucos máis, xa veremos. Porque claro, se Rajoy nun momento dado nun mitin aquí na Coruña, ou en Ribadavia, ou eu que sei, ou en Boimorto, se dirixe en galego, el, que cos seus pais, cos seus tíos, cos maiores, coa xente que iba aos touros a fumar puros, coa xente que lee Marca, etcétera, etcétera, pois diría, este é o meu idioma. Pero na casa hai 2 criadas que supoño que se dirixen en castelán aos señores e ao señorito. Pero entre elas na cociña falan en galego. E polo tanto, o galego que aprenden é o galego das criadas. Pero se nun momento dado el fala en galego, está oindo as súas criadas, está oindo a un estamento subalterno da sociedade. E iso soa mal, non fonéticamente, armónicamente, musicalmente ou prosódicamente, soa mal socialmente, é lingua de pobres. E a xente non lle gusta emitir signos que sexan propios dos pobres. Non ten outra explicación. Volvendo a Murguía, que é o Rajoy de 1906. Pero con outras características. Murguía, que era un home moi intelixente e un home serio, moi serio, sabe que si pronuncia unhas palabras en galego, bueno, a colleita que vai ter é o desconcerto. E do desconcerto a repulsa non hai máis que 1 milímetro. Así pois, pensen vostedes, a Academia inaugúrase 10 anos antes das Irmandades da Fala, ou dito de outra maneira, que é mellor. As Irmandades da Fala veñen remediar a situación que a Academia Galega non afronta. Na Academia Galega hai sabios en arqueoloxía, en historia, en prehistoria, en folclore literario e musical, en antropoloxía, en literatura, en artes plásticas. Hai desde o ano 6 un elenco de personalidades dunha entidade intelectual extraordinaria, empezando polo polígrafo don Manuel Murguía. Pero eles teñen como lingua de traballo, como lingua das actas da institución, como lingua nas conversas privadas ou non privadas entre eles, o castelán. E isto sábeo Vilar Ponte. Sábeo Vilar Ponte é un grupo non moi numeroso de persoas daquela, entre eles o seu irmán Ramón Villar Ponte, que quizáis foi quen induciu nel a primeira idea para logo fundar as Irmandades da Fala. Evidentemente hai que constituir unha institución que vaya moito máis alá da Academia. A Academia vai quedar como un elenco de eruditos que en moitas ocasións din palabras definitivas sobre aspectos da historia cultural de Galicia, pero a Academia non levanta un dedo pola promoción, pola defensa, pola ilustración do idioma galego. Acabo de decir defensa, promoción e ilustración, que son 3 sustantivos que figuran hoxe
desde o ano 2000 nos actuais estatutos da Real Academia Galega. Iso é o que ven facer, as Irmandades da Fala, porque fíxense, a historia que dicían os romanos que era magistra vitae, mestra da vida, ensínanos moito. Fíxense, quizáis o primeiro discurso que se pronunciou nunha ágora, nunha praza pública, na historia de Galicia posterior ao Renacemento, entendámonos, non na época de Xelmírez ou de Paio Gómez Chariño, pois foi aquí en Betanzos, Lugrís Freire, no ano 1907, pero iso é unha agulla nun palleiro, iso é unha anécdota, iso é un episodio, iso non é significativo, porque no ano 12 aparece o gran movemento agrario de Galicia, Acción Gallega, fundada por un sacerdote que hoxe ben podía ser entendido como un teólogo da liberación, Basilio Álvarez. Basilio Álvarez é un home que estaba canso do púlpito, decir que había que ser bo, saber o catecismo de memoria, rezar moito, pero o pobo seguía na miseria, e seguían os caciques mallando en nós, e os foros seguían mallando en nós, e os trabucos seguían mallando en nós, porque a triloxía que combaten os agraristas é caciques, foros e trabucos. E ese cura, pois, fais a pregunta que moitos curas hai 10, 20, 30 anos, algúns como Llacoría foron mortos, asasinados, fais a pregunta, pero con tanto rezo que a xente come, a xente ten escolas. Deciden sair á praza pública e Basilio Álvarez, sin deixar de ser sacerdote, predica a causa agraria, e dentro da causa agraria está esta triloxía que é a máis combatida, pero Basilio Álvarez, que moveu decenas e decenas de miles de campesiños nas 4 provincias galegas, nunca se dirixiu aos campesiños que falaban galego, todos eles en galego, en castelán, e nunca foi obxecto de repulsa polos oíntes, porque quizáis daquela se dirixía en galego, a súa prédica tería menos importancia, máis ou menos entendían o castelán e non facía falta, pensaban eles, que lles falase en galego. Basilio Álvarez, eu teño oído a un home que foi agrarista casi do tempo de Basilio Álvarez, e o seu fillo maior a quen coñecín chamábase Basilio, por don Basilio Álvarez. Eu oín a este señor, o señor Juanito da Gaiteira, que chamaban en Ventosela, a aldea da miña nai, que don Basilio Álvarez baixaba da tribuna de predicar a causa agraria en castelán os campesiños que falaban en galego, e que probablemente estaban traducindo simultaneamente do castelán de don Basilio ao seu galego, e cando baixaba falaba en galego en xebre, cos paisanos, cos compadres, cos camaradas, cos irmáns da causa agraria. Non é que non soubese o galego. Polo tanto, a oratoria, o feito de Lugrís Freire, é un episodio que é anecdótico en certo modo, non por iso lle negamos valentía persoal a quen o fixo por primeira vez, que foi don Manuel Lugrís Freire. Fíxense, a primeira conferencia en lingua galega que se dá na Universidade de Santiago, a única que había daquela, é no ano 15, e é Porteiro Garea, Lois Porteiro Garea, unha conferencia non sobre tema literario ou artístico ou histórico, unha conferencia que se titulou A transformación do dereito civil na Grande Guerra. A Grande Guerra é do 14-18, estábamos no segundo ano da guerra, no ano 15, pero do ano 15 hai que avantar ao ano 23 para que Filgueira Valverde, daquela estudante moi novo na Facultade de Letras, pero na Universidade de Santiago, pronuncie unha conferencia de tema máis ou menos literario en galego. Así que, claro,
Os homes das Irmandades da Fala, como pretendo eu dicir no título relativamente longo da miña disertación, son homes que se atopan ante grandes desafíos idiomáticos, porque propoñer que aqueles que ás veces escriben en galego, como Murguía, como Carrealdao, como Florencio Bahamón de Lores, falen en galego no ámbito doméstico, no ámbito privado, no ámbito da súa comunidade íntima e tamén na ágora pública, era un auténtico desafío. Como recibiron esta mensaxe? Entendérona, pero as noticias que temos é que todos eles seguiron funcionando como seguiron funcionando, porque non esquezan o 18 de maio do ano 16 fundouse na sede da Real Academia Galega a Irmandade da Fala da Coruña, a primeira. Unha boa parte dos fundadores son membros numerarios da Real Academia Galega. Ali están moitos dos máis importantes, menos Murguía, hai que dicilo. Murguía, que dicía que estaba vello, non tan vello. Murguía ainda vai vivir ata o ano 1923, estamos no ano 16, non está tan vello, ainda é un home que é productivo, ainda intelectualmente está colaborando no boletín da Academia, está colaborando noutras revistas científicas e literarias. O que pasa que Murguía non se sente totalmente identificado con iso, porque Murguía sabe que a súa vida foi moi contradictoria. Murguía só falara unha vez en galego. Había bastante tempo, en 1891, nos Xogos Florais de Tui. Só nesa ocasión. Que iso foi o 24 de xuño do ano 1891, nos Xogos Florais falando de literatura e de historia. Pero o día seguinte, en que os organizadores dos Xogos Florais e os protagonistas dos Xogos Florais teñen que falar de cuestións organizativas e de cuestións do futuro, Murguía e Brañas, que o día anterior falaran en galego, falan en castelán. Ou sexa que, Murguía fala o galego nunha soa ocasión, nun asunto literario, pero cando se trata dun asunto da vida, dun asunto práctico, dun asunto en certo modo político, volve ao castelán. Así pois, ante este panorama que eu podería trazar con moitas máis liñas e con moitos máis puntos e con moitos máis datos, porque, bueno, teño estudado moito a oratoria en galego durante estas décadas e teño estudado todas as manifestacións públicas do galego. Podería contarlles no ano 24 don Alfredo de la Iglesia, catedrático de literatura do Instituto de Pontevedra, un bo día chega á clase e ante uns alumnos que durante 3, 4, 5 meses, non sei en que mes do curso era, oíranlle falar de literatura, de gramática, de métrica en castelán. Un bo día chega e explícalle a lección do día, dirixíndose a un rapaz que el sabía que era da aldea e galego falante, en galego. Saben cal foi a reacción dos alumnos? A reacción dos alumnos daquela que eran moi respetuosos ante San Catedrático. Quedar parvos e mudos, incluído quen mellor entendía o profesor. Por eso se dirixía a él, porque era da aldea, sabía que era galego falante. Outros de Pontevedra, fillos de médicos ou de abogados ou de farmacéuticos, o seu coñecemento de galego probablemente era escaso, porque era o galego que lle oían as criadas, non a seu pai ou a súa nai. El fixo como experiencia e decatouse de que esa experiencia era prematura. E claro, todos nós, eu expliquei centos de clases na Universidade de Santiago, nos 80, nos 90, en galego aos meus alumnos, pero claro, xa nun esquema mental e social e cultural e tamén político distinto. O que protagoniza este profesor Alfredo de la Iglesia no Instituto de Pontevedra no ano 24 é unha cuestión totalmente distinta. Polo tanto, señoras e señores, o galego segue a ser, para a mentalidade da xente, o idioma dos pobres.
Eu voulles decir, sempre que me preguntan quen é o gran sociolingüista de Galicia. Bueno, en algúns libros dícese que o primeiro, pero eso non quer dicir que é importante, son eu. Bueno, eu tamén teño moitos anos. Hoxe temos na Academia un dos grandes sociolingüistas, por non dicir o primeiro deles, que é o actual secretario da Academia, Enrique Monteagudo. Pois ben, por encima dos meus traballos, por encima dos do señor Monteagudo, Ramón Mariño Paz, outro gran sociolingüista, etc., o gran sociolingüista de Galicia é un rapaz casi analfabeto, de 10 anos, fillo de médico e dunha señorita en Ribadavia. No ano 45 estudiaba eu segundo ou terceiro de bacharelato, saía do colexio e vexo vir un fato de xitanos. A lingua dos xitanos daquela e hoxe en Galicia é o castelán. Aqueles xitanos, non todos, pero como casi todos, eran xitanos que ían descalzos, farrapentos, mal vestidos, pouco aseados. Polo tanto, tiñan todas as características da xente pobre. E aquel rapaz, que era un sagaz sociolingüista, quedou asombrado, coa boca aberta, chamou a Ana e dixo: mamá, mamá, son pobres e hablan en castellano. Claro. Este é a nai dos años. Quen queira ser sociolingüista en Galicia, aínda hoxe, non digamos cando eu era neno, cando os pobres de meus pais me educaban en castelán, porque naceramos nunha taberna de Vigo. Ben, todo aquelo, toda aquela manifestación desde o traxe, o idioma, que connota pobreza, é algo que a xente refuga. É algo que a xente refuga. Cal foi o problema das Irmandades da Fala? Villar Ponte, que era un tipo moi sagaz, di nese artigo editorial A Bandeira Ergueita, pero tamén no seu opúsculo fundacional, que é importante rescatar a clase media. El sabía que as 5/6 partes de Galicia, pero é a Galicia traballadora, falaba en galego, pero nas cidades e en moitas vilas as persoas que tiñan un estatus de certo predicamento económico, social, cultural, tiñan como idioma doméstico e como idioma público o castelán. É evidente que se as cousas continúan así, o galego vai esmorecendo. Que non basta con que se publiquen cada vez máis libros en galego. Este ano 20, mañá é o ano que ven 25, pero son libros que se publican para os eruditos, para os amigos e pouco máis. Un idioma sálvase na oralidade. Si tivesen éxito as Irmandades da Fala e no ano 36, antes do golpe de Estado dos fascistas, pois no casino da Coruña as rapaciñas novas fosen sacadas a bailar polos cadetes, polos profesores, polos abogados en galego, as Irmandades da Fala terían triunfado. Pero eso non se deu. As Irmandades da Fala non triunfaron. As Irmandades da Fala tiveron éxitos modestos. Publicaron un boletín, A Nosa Terra, xa non é pouco, porque o primeiro... a primeira publicación periódica, xa quincenal, xa mensual, xa semanal, depende das épocas, estrictamente monolingüe. Algúnas veces ten habido publicacións periódicas monolingües, pero de tipo máis ben literario, ou de tipo folclórico, ou de tipo pintoresco, non como A Nosa Terra, onde se dan cita desde temas económicos, temas artísticos, temas políticos, temas sociolóxicos, é dicir, a pluralidade dos temas que nos brinda día a día a sociedade. Bueno, esa é a primeira conquista que fan. Villar Ponte, que el sabe que é fillo dos precursores, cando ten que facer crítica aos precursores, no título eu falo dos precursores, é moi prudente. É moi prudente porque, claro, sempre que aparece na escena política ou na escena político-cultural, como neste caso, é unha promoción máis ou menos nova, casi sempre hai o desexo de matar ao pai. Iso casi sempre é un erro.
É certo que Murguía tiña moitas contradicións. É certo que Rosalía non falaba en galego cos seus fillos. É certo que Curros Enríquez non escribía cartas en galego nin a persoas que de alguna maneira eran galeguistas. Pero, en todo caso, a idea de Galicia, os primeiros capítulos da literatura galega, a primeira definición do compromiso con Galicia está neses escritores, en Murguía, en Rosalía, en Curros, en Pondal, etc., etc., etc. Matalos, empezar como adánicamente, como se o mundo acabase de nacer, eso en política é sempre un erro. Por eso el di, nós temos que continuar moitas tarefas, algunhas das cales non acometeron os sublimes precursores. Eu creo que é un sintagma perfecto. Aquí está retratada a intelixencia e a estrategia de Villar Ponte. Villar Ponte di, hai algo que eles non fixeron. Murguía escribía a veces en galego e Rosalía, pero non falaban en galego. Eles nin teñen o galego nin como idioma doméstico, dificilmente van a asumir o galego como idioma público, por eso Murguía inaugura a Academia en castelán. Ben, pero non por iso deixan de ser os precursores. Son os precursores, os primeiros definidores de Galicia, os primeiros que trazaron un esbozo de compromiso coa causa galega, co galeguismo, cos matices que sexa. Por lo tanto, nós vamos facer o que eles non fixeron, os sublimes precursores. Porque eles están na clase media, os farmacéuticos, os abogados, os profesores de instituto, os profesores de universidade, que eses son os académicos, que eses son os escritores, que eses son os intelectuais galegos. E esa xente está no que, dito dunha maneira un pouco técnica, na clase media. E a clase media sabe o galego, mellor ou peor. E utiliza o galego ocasionalmente. O abogado que ten unhas viñas no campo vai ao campo e fala cos xornaleiros en galego. Se cadra os xornaleiros que non queren faltarlle o respeto ao señor, contestanlle en castelán, que esta é outra, que esta é outra, é que era así, e aínda é así. Ben, hai que gañar a clase media. Bueno, e a pregunta é, gañaron a clase media? Non. Eu sempre digo, cando eu era pequeno, ou incluso, claro, é que hai cousas que hai que saber. Cando eu lles explicaba estas cuestións de sociolingüística diacrónica aos meus alumnos, decíalles, no ano 1958, en Galicia ninguén falaba o galego. É evidente que isto era unha provocación miña. Eu como profesor tiña dereito a facer unha provocación pedagóxica. Como? A continuación eu dicía, bueno, miles e miles de persoas falaban o galego, meus pais. Pensarán vostedes que se eu digo que non se falaba o galego é porque eu prohibía Franco. Dice, non, na miña casa, na aldea falabas o galego. Porque Franco, non sei se vostedes o van creer, dicíalles eu, Franco nunca estivo a hora de xantar na miña casa. Por lo tanto, non estaba ali para prohibir a meu pai falar en galego. E tampouco había tantos policías en España. O Estado franquista era un Estado policial, pero non había tantos policías como para que a hora de xantar na casa de meu pai, dos nosos veciños, en todas as casas de Galicia houvese un policía. Por lo tanto, quen na súa casa non falaba en galego era porque non quería. Así estaban as cousas hasta 1958. En Vigo e na Coruña non había ni unha soa familia en que o home fose, por exemplo, médico e a muller profesora ou farmacéutica, en que o home fose abogado, letrado e a súa muller mestra nacional, por citar determinados estamentos profesionais. Nesas casas, a hora de xantar en que se falábase no idioma que falaban Rosalía, Murguía e os seus fillos. Aínda que soubesen, e os rapaces, se ian á aldea, falaban en galego, e eles, se falaban cos xornaleiros, os pais, falasen en galego. A primeira vez que unha familia urbana de estatus acomodado e universitario en Galicia, desde o século
XVI decide asumir a responsabilidade de ter o galego como idioma doméstico e no ano 1958 esa familia ten nome e apelidos. Beiras, o tío de Xosé Manuel Beiras, o oftalmólogo, inventor do bigoscopio para curar o estrabismo, que tiña unha filla súa, por certo, Antía, que se chamaba. Antón Beiras, oftalmólogo que morreu aos 50 anos, no ano 68, estaba casado con quen aínda vive, felizmente, coa pedagoga Antía Cal. E dixeron, nós somos galeguistas. Antón Beiras viña das mocedades galeguistas, Antía Cal non, que era máis nova. Somos galeguistas. Franco proíbe o galego nas escolas, proíbe o galego nas universidades, proíbe o galego na administración, pero Franco non proíbe nin de jure nin de facto o galego na nosa casa. Nós somos uns renegados, uns traidores, se non falamos o galego. Falamos o galego nós, entre nós. E se alguén nos oe, que saiba que nós falamos en galego. E aí empeza a pedagogía. Pero isto, na historia de Galicia, das aí. Porque pensen que nese momento dirán vostedes, e os galeguistas en que falaban? Vexan as esquelas en galego de hai 10, 20, 30 anos. Un amigo meu dice, os galeguistas non morren, son inmortais. Nunca vexo esquelas en galego. En que falaba Carballo Calero, un sabio, autor dunha historia da literatura que non ten par seguramente en Europa. Bueno, falaba coa súa muller e cos seus fillos en castelán. En que falaba coa súa muller Fernández del Riego en castelán. En que falaba coa súa nai e en que idioma lle escribía a súa nai Otero Pedrallo en castelán. Eu non estou denunciando a actitude lingüística deles, estou tratando de ver que vimos de onde vimos, porque hai algo no que se equivocan os das Irmandades da Fala, que din, o noso espello é Cataluña. Tiñan moita relación daquela con Cataluña, van alá a unha festa cultural e Cambó e os seus amigos catalanistas daquela veñen tamén a Galicia. E Cambó é casi un santo de dereitas, pero un santo. O noso espello é Cataluña. Aí equivócase, aínda sendo tan sagaz, Antón Villarponte, porque que pasa en Cataluña? Miren, Verdaguer, que é contemporáneo de Rosalía e en certo modo é a voz fundacional da literatura catalana no 19, Verdaguer, que era sacerdote, iba a dicir cos seus fillos, por favor, cos seus sobriños, falaba en catalán, e coas súas irmás falaba en catalán. E cando escribía a escritores, a eruditos, a letrados, a xente deste tipo, escribía en catalán. Se vostedes ven as cartas de Rosalía e de Murguía, nin unha soa. Pondal escribiu anecdóticamente tres cartas en galego. Curros Enríquez, dúas anecdóticamente. O epistolario dos precursores é un epistolario en castelán. Que pasa? Eu dicías outras cousas. No franquismo, dicías Franco. Bueno, Franco durou ata o ano 75 porque había franquistas. Porque un home non se impón a 36 millóns de cidadáns. Hoxe son 45. Había moitos franquistas en Ribadavia, en Ventosela, en Betanzos, pero o que importa agora en Barcelona. En Barcelona había franquistas e non franquistas. Deixemos os non franquistas. Os franquistas, que eran médicos, abogados, farmacéuticos, que tiñan despachos importantes, en que falaban en catalán, aínda sendo franquistas. E a hora do xantar, volvemos á hora do xantar, aínda que xa está chegando a televisión, que é un lío, non? Pero bueno, supoñamos que está pechada a televisión e chegan os rapaces, un dun instituto público, outro dun colexio, daquela non había concertados, dun colexio religioso e outro da universidade. Os tres rapaces recibiron a prédica dos seus profesores na universidade, no instituto ou no colexio en castelán, e os seus libros están en castelán. Pero os rapaces, cando chegan a casa, falan cos irmáns maiores, cos pais, cos avós, no idioma que é tradicional nesa familia e no estamento social ao que esa familia pertence,
o catalán. É o idioma da burguesía. Eu recordo a Lola, unha rapaza, Lola, pero non se apelidaba Sánchez, Lola, que non sei como se apelidaba, da miña aldea, que era criada de servir na casa duns ricos cataláns. Sabía o catalán que daba gusto oíla. Bueno, porque ela sabía que, sabendo ben o catalán, se cadra a señora subía o soldo. E se non aprendía ben o catalán, e non digamos se manifestaba unha certa hostilidade ao catalán, podía perder o traballo ou, en todo caso, a posibilidade de que lle subiran o soldo era prácticamente nula. O catalán era un idioma no que se podía petar a porta e que xa abriran. O catalán daba postos de traballo. O catalán era o idioma dos que mandaban. Mandaba Franco, pero os que tiñan as empresas, os grandes abogados, etc., tiñan o catalán como idioma. Pero claro, no momento en que está falando Villarponte, aquí os abogados, os médicos, os farmacéuticos, os catedráticos de institutos, os catedráticos de universidade, falan como lingua doméstica, como lingua pública, o castelán. Quen por primeira vez ten este acto de valentía galeguista foi o matrimonio Antón Beiras e Antía Tal. Vostedes saben que o texto fundacional das Irmandades da Fala é un opúsculo, un pequeno libro de Antón Villarponte, que é a figura máxima. Antón Villarponte foi un político extraordinario, aparte de un periodista extraordinario, é un dramaturgo non desdeñable. Foi lástima que morrera en marzo do ano 36, non morreu como consecuencia da Guerra Civil, antes de ocupar o seu escano como diputado do Frente Popular, daquela. Ben, titúlase o opúsculo ese fundacional, titúlase Nacionalismo gallego en castelán, nuestra afirmación regional, apuntes para un libro. É do ano 1916, non sabemos exactamente en que mes saiu, pero felizmente eu atopei na Biblioteca Penzol de Vigo un exemplar dedicado a un amigo, José García Fernández, e asignado o 3 de maio do 16. Polo tanto, a principios de maio xa estaba impreso o que é o texto fundacional. O texto fundacional que está en castelán, porque Antón Villarponte, que pensaba que a esencia estaba na fala, tamén sabía que había aspectos prácticos para levar a boa nova a determinada xente e ás veces habería que acudir ao castelán. De feito, o Partido Galeguista, que se funda en Pontevedra do 5 ao 6 de decembro do ano 1931 e que continúa o labor dunha maneira máis organizada das Irmandades da Fala, o Partido Galeguista, cando se presenta as primeiras eleccións da República, e pola provincia de Pontevedra preséntanse como candidatura galleguista, que así se chama, Paz Andrade, Ramón Cabanillas e Castelao, o único que sai é Castelao. Todo o que se di nese cartel de propaganda está formulado en castelán. Polo tanto, as Irmandades da Fala e o propio Partido Galeguista, que son conscientes que a améndoa da cuestión é a fala, é a lingua galega, cando teñen que enfrontarse a aspectos moi prácticos para que a boa nova chegue a donde ten que chegar, non excluen o castelán, nin no acto fundacional, o texto fundacional está en castelán, e xa pasadas varias décadas, no ano 31, a propaganda dos galeguistas na provincia de Pontevedra, para que saia diputado Castelao Cabanillas ou Valentín Paz Andrade, 3 galeguistas, faise tamén en castelán. Nese mesmo ano hai unha segunda edición. A primeira edición foi publicada no que se chama Tipografía Obrera da Coruña e a segunda na imprenta da Voz de Galicia, do xornal A Voz de Galicia. Hai que supoñer que 3 ou 4 meses despois. Está tamén en castelán, o que pasa que ten un apéndice en que Villarponte recolle as adhesións que chegaron
á primeira edición, e moitas adhesións, non todas, chegaron en castelán. E ademais, Villarponte, que ademais ten a súa gracia, que non me acaba de sair a palabra graza, que creo que é unha desgraza, que ten a súa gracia. Por iso eu sempre digo graciñas, e así evito decir grazas. En fin, xa sei que é o académico, e teño que defender a forma académica, defendoa, pero bueno, aquí como estamos en familia, e vostedes non me delatarán, pois tamén quero facer unha pequena observación lingüista. O idioma é unha cousa moi viva, moi matizada, e, polo tanto, os idiomas teñen estas cousas. Quero decir que na segunda edición hai ese apéndice en que hai bastantes páxinas en galego, porque as adhesións son en galego, e el que ten moita gracia, de pronto dixe: e agora, señoras e señores, voulles ofrecer o primeiro telegrama que se redactou en galego na historia da humanidade. Bueno, da historia da humanidade poño eu, pero quere decir eso. E hai un telegrama que ven de Santiago do 20 de maio de 1916. 2 días despois de fundadas as Irmandades da Fala, un patriota da causa en Santiago quedou tan enfervorizado que foi a telégrafos e puxo un telegrama en galego. Supoño que con moitas dificultades por parte dos funcionarios, que quizáis non tiñan hostilidade ao galego, pero como isto é unha burocracia, non saberían moi ben se aquilo era lícito ou non. Eu recordo que 3 galeguistas que estábamos facendo as milicias universitarias na provincia de Segovia, no 52 ou 53, o 30 de agosto quixemos felicitar, creo que o 30 de agosto é San Ramón, a don Ramón Cabanillas, chegamos ali e dixemos: aquí podemos poner un telegrama en francés, podemos poner un telegrama en alemán. Entonces un tipo que estaba ali dixo: estos lo que quieren poner es un telegrama en gallego, pues que lo pongan. E puxemos un telegrama en galego ali no servicio militar aquel. Así non, unha persoa da que eu non teño noticia, non sei se aquí os que saben máis que a min, un señor chamado Vázquez Santa María, que o manda desde Santiago. Dos éxitos das Irmandades da Fala habería que falar se tivésemos datos cuantitativos, pero un ano despois de inauguradas, polo tanto en novembro do 17, sabemos que a tirada habitual da nosa terra eran 2000 exemplares. Non está mal, porque 2000 exemplares non os lee só o señor abogado, que é máis ou menos simpatizante da causa, tamén o lee a súa muller, o seu fillo maior, se ten fillos maiores, non digamos se son estudantes universitarios, quizáis algunha persoa letrada daquela aldea ou daquel vecindario, daquela en que había unha certa fame de lectura. Hoxe estamos verdadeiramente abafados pola televisión e por tantas cousas. Probablemente ese exemplar que chegaba á casa dun médico, dun abogado ou dun profesor, tiña 5 ou 6 lectores. Non está mal, non está mal que unha publicación periódica, semanal, quincenal ou mensual, depende das épocas, chegue a 10.000, a 12.000, a 14.000 destinatarios, que en todo caso atópanse con algo que é rigurosamente novo, que hai que falar o galego na casa e fora da casa, que hai que levar o galego á escola, que o idioma galego é fundamental e que, ademais, o galego é sinónimo de prosperidade en Galicia, de mellora en Galicia, porque as melloras que veñan no campo económico, social, industrial, ecolóxico, palabra que daquela non se utilizaba, teñen que ir indefectiblemente ligadas á utilización do galego. Nesta loita estaban eles. Un día calquera, membros destacados das Irmandades da Fala van a Ferrol e van camiño do lugar onde van ter un encontro literario e van falando en galego
eu non sei se vostedes lle dan a debida relevancia a este feito. No ano 16 en Ferrol. Ferrol é unha cidade moi castelanizada, fundamentalmente polo exército. E de súpeto hai 100 anos, 10, 12 señores que parecen serios, que parecen boas personas, que parecen sabios, que falan de cousas moi importantes, van falando de cousas importantes pola rúa, en galego, en voz alta, non para abrouxar a ninguén, pero sí para que alguén con un pouquiño de bo oído os escoite. E, naturalmente, iso ten que causar un impacto desconcertante. Franco Grande, nunhas memorias que escribiu hai bastantes anos, referidas a cando el era estudante no 54, 55, 56, 57 en Santiago, di que cando el, Mourullo, Méndez Ferrín, Ramón Lorenzo, Ángel Blanco, López Nogueira, etc., iban pola rúa falando en galego, citando a James Joyce, ou citando a Proust, ou citando a Camus, a xente, aínda nunha cidade universitaria que ten outra sensibilidade, quedaba tamén desconcertada. Fíxense cal non será o desconcerto en Ferrol. Entonces un periódico conta que hai dúas neniñas das clases subalternas, e unha delas, unha destas rapaciñas, pregúntalle a outra: e quen son eses? Claro, aquela neniña nunca vira xente ben vestida, ben traxeada, ben mantida, xente acomodada, xente culta, falando no idioma das criadas, dos xornaleiros, dos labregos humillados. Este é o problema. E a rapaciña preguntalle a outra: quen son eses? E a outra, que se quere desvincular, di: te son los amigos del habla. E hai un artigo na Nosa Terra, no 17, en que arremeten contra a pobre rapaciña esta, e sobre todo contra un periódico que fai chistes sobre isto, e de paso sobre os protagonistas das Irmandades da Fala, porque resulta que van falando nunha lingua ordinaria. Por que arremeten contra esta neniña que se quixo desvincular? Bueno, esta neniña é pobre, seguramente como os pobres anda descalza, seguramente a súa chambra está rota, seguramente a súa salla está escalazada ou remendada. Ten todos os signos externos da pobreza, pero podería ter un signo externo de riqueza, o idioma, ou polo menos, se non de riqueza, dun certo acomodo. A ela moléstalle a pobreza. E din os da Nosa Terra, o que din noutros sitios: esta nena non é consciente dos valores da raza. A palabra raza aparece moito no galeguismo anterior ás Irmandades da Fala, Murguía. Pero tamén aparece incluso en Villarponte, que é moi moderno, porque, bueno, non se rompe cunha tradición facilmente. O problema non é a raza. O galego non é expresión da raza. O galego é expresión dunha clase social. Unha clase social pobre, polo tanto, por ser pobre, é dicir, connota algo negativo, e aquela rapaza non quere ser pobre. Tampouco ten conciencia revolucionaria, porque había daquela pobres que sabían que se podía facer a revolución en galego. A fouce e o martelo podíanse utilizar falando en galego. Para eso había que ter unha certa conciencia, pero esta conciencia non a ten. Ela o que quere é ser dos estamentos que falan en castelán. Para eso hai que ter unha riqueza que probablemente nunca vai ter, pero quizáis un día, si ten a sorte que lle poñen un traxiño novo e vai a unha festa, e ademais de con ese traxe novo fala o castelán, se cadra pasa por unha señorita, pertence aos estamentos elevados. E aquí veñen os amigos da fala, os amigos del habla, que o que queren é que falemos a lingua dos pobres. E eu non quero falar a lingua dos pobres. Por esta razón, porque ela como pensa, non ten conciencia proletaria, ten conciencia burguesa, está facendo unha análise da súa situación desde o ideario burgués,
cando ela non é burguesa, porque esta consideración que a faga a muller do médico, ou a muller do arquitecto, ou a muller do farmacéutico, sí, porque está na burguesía e está defendendo os privilexios da súa clase. Pero a rapaciña esa non é unha morta de fame, é unha morta de fame que non ten conciencia de clase, non ten conciencia de clase, e polo tanto menos conciencia revolucionaria. Antón Valcárcel, que é unha figura que haberá que reivindicar ao longo deste ano e do ano que ven, e que escribe moito sobre a lingua, ten un artigo titulado O problema da lingua, en que nun momento dado di: así é o labore dos que defendemos o galego, rayo de luz que anuncia a marcha do engrandecemento de Galicia. Non é o galego polo galego, falar o galego, eles entenden que a causa do galego vai unida a outras causas económicas, sociais, etc., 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 pero que sería suicida desentenderse do galego, e que quen queira facer algo en Galicia neses outros ámbitos debería facelo en galego. Cuestión, naturalmente, que pode debaterse e que pode matizarse, isto evidentemente. Hai alguén que eu non sei quen é, porque agora permítanme un inciso. Eu fun lector da Nosa Terra, creo que desde bastante novo, pero de números soltos. Pero desde que existe xa hai bastante tempo a edición facsimilar, 8 ou 9 tomos, pois naturalmente é un instrumento de traballo que temos aí moi ao noso alcance. Así pois, en moitos momentos da miña longa vida teño consultado números e números da Nosa Terra, pero confeso que agora, bueno, vou ter algunhas intervencións públicas e escribir algo sobre o tema, pois fixe unha lectura bastante atenta dos primeiros anos, do 16 ao 21 ou ao 22, non digo que lera todos os artigos, todos os textos, todos os poemas, que son moitos, bueno, pero aqueles que polo título ou polo que sexa parecen máis significativos. Hai xa un traballo, precisamente da nosa compañeira na Academia, Margarita Ledo Andión, sobre a Nosa Terra, e logo hai contribucións ou achegas sobre aspectos parciais, pero hai moito que facer. Por exemplo, saber quen escribía determinados editoriais que aparecen como anónimos. Algúns, evidentemente, son de Villarponte, e isto sábese porque a estilística, que non é unha ciencia matemática, é unha ciencia bastante aproximativa, e podemos decir, este é o estilo de Villarponte, é o autor deste editorial, é el. Pero logo hai bastantes outros artigos anónimos ou artigos pseudónimos, como un que quero comentar agora, asinado por un tal Xan Quinto. Eu non sei quen é Xan Quinto. Este ano haberá que facer moitos traballos para chegar a entender ben toda esta problemática, porque é un mundo de textos o que hai mesmo nos 10 primeiros anos dos primeiros anos da nosa terra, e aí vemos o puxilato que manteñen cunha sociedade que se resiste á súa prédica. As irmandades da fala non acaban de entrar nos espazos nos que eles queren entrar. A clase media segue a ser a clase media. A clase media, hai individuos que falan en galego, hai individuos que defenden un galego. Como acontece hoxe, aínda que sucederon moitas cousas, algunhas bastante positivas. É hoxe o galego o idioma dos estamentos acomodados de Galicia, dito así xenéricamente? Non. O que pasa que hoxe, o que non acontecía hai 30, 40, 50, 60 anos, bastantes persoas dos estamentos acomodados teñen o galego como idioma doméstico e como idioma público en bastantes ocasións. Hoxe hai na Coruña, en Ribadavia, en Arzúa ou donde sexa, bastantes familias onde hai médicos ilustres, arquitectos importantes, catedráticos insignes, etc.,
que teñen como lingua doméstica el, a muller, os seus fillos, o galego, e eles, no seu ámbito, prodúcense en galego nas súas manifestacións profesionais, e non sempre bastante prodúcense. Isto nunca se dera, pero iso non quere decir que haxa arquitectos ou catedráticos de universidade que asumiran esa responsabilidade idiomática. Non quere decir que o galego sexa o idioma dos estamentos acomodados e cultos, porque se fose así nunha sociedade de clases, isto é unha sociedade de clases, e o problema hai que plantealo nunha sociedade de clases. Claro, todos nos miramos para as clases ben vestidas, ben mantidas, ben viaxadas, que xogan o tenis, que teñen cabalos, que fan viaxes ao Caribe, o que falen eles, o que vistan eles, o que digan eles, como saúden eles. É así a sociedade de clases. Eu recordo que ao final do franquismo, algúns que militábamos ideolóxicamente no marxismo, pensábamos unha cousa: como a maior parte dos galegofalantes son das clases subalternas, non do proletariado, que eso dicía o marxismo clásico, das clases subalternas, que eso dicía un marxista moi moderno que se chamaba Antonio Gramsci, que segue a ser un clásico. Pois as clases subalternas, un bo día, poden empuñar en galego a foice e o martelo, porque consideran que non hai que imitar a clase burguesa. A clase burguesa debe desaparecer nun proceso ou nun camiño dunha sociedade sin clases. Pero esta é unha argumentación que empezamos a facer algúns marxistas ao final do franquismo, cando se pensaba que morto Franco ia vir algo que non era o socialismo, pero que podía ser un camiño ao socialismo. Non foi así. Veu Bárcenas, Rajoy, Pujol, etc. Esta é a sociedade. Así pois, o espello é a burguesía, os que comen ben, os que visten ben, os que bailan ben, os que calzan ben, os que viaxan en bons coches, etc. E hai que falar como a eles. E de pronto Xan Quinto di: os que renegan inconscientemente do noso idioma, fíxense que verbo é que ven utilizado aquí o infinitivo conxugado, para burgarizárense, para facérense burgueses. Pois ben, saiban eles que o idioma é cousa natural, o produto máis outo da raza. Dicían outo en vez de alto. Como tamén se di montouto, que monte alto, pois pensaban que no idioma común se podía decir outo. Eles non eran marxistas, eles non tiñan formación sociolóxica, e para eles o pobo transmitía os valores da raza. Non, o pobo transmite os valores da súa clase social, unha clase oprimida, unha clase humillada, unha clase explotada, dobremente explotada, porque ademais de explotada, quixeran ser burgueses para explotar. Só cando se ten conciencia de clase revolucionaria, desde a súa clase, fai unha contestación a aquela clase que nos explota e a que non queremos imitar, porque de feito queremos suprimir. Así pois, haberá que facer análisis marxistas, incluso dos artigos máis luminosos, do máis moderno e dos máis sagaz dos protagonistas das Irmandades da Fala, que é Antón Villar Ponte, que ven da tradición de Manuel Murguía e queiras que non da tradición moderna de Vicente Risco, do que sabe moito Olivia Rodríguez, que fixo a tese sobre Vicente Risco. A raza é unha tapadeira, a raza é un sofisma. Non. A xente que no campo é indefensa, humillada, escravizada, etc., ten os valores dunha clase social. E o que é peor, está contra eses valores e quixera ser como a clase que os oprime. Polo tanto, de aí non vai vir a salvación. Viría a salvación se os marxistas
que como algúns de nós no ano 73, 74 opinábamos daquela maneira, tivésemos o 70% do electorado a nosa parte no ano 77. Pero eu que fui un candidato número 1 do Partido Comunista nas eleccións do 77 por Lugo, tiven en toda a provincia 3.000 votos. Así que, claro, eses 3.000 votos non van a ninguna parte. Eu podría seguir falándolle de cuestións que teñen que ver coa sociolingüística, de cuestións que teñen que ver tamén coa política, coa economía, que teñen que ver coas clases sociales, pero en todo caso é para terminar, e creo que xa me excedín bastante, vostede debeume de chamar a orden, señor moderador, que non modera nada. O peor é o do coche. Bueno, pois as Irmandades da Fala é un capítulo entrañable e heroico da nosa historia cultural. Está protagonizada, como casi sempre, por un número moi pequeno de homes valentes, de homes coraxudos, de homes casi sempre cultos ou moi cultos, de homes que desafían o ambiente, de homes que saben que existen unhas resistencias extraordinarias. Pero ou iso ou morrer. Había que salvar o idioma con tal de que o volvera a subir a clase media. E había que salvar o idioma con tal de que os intelectuais e os eruditos o falasen na súa clase, na súa casa e nas institucións. Conseguírono. En todo caso, deixaron a semente e vamos ver coa bandeira das Irmandades da Fala que se pode facer neste ano 2016, 100 anos despois daquel glorioso 18 de maio de 1916 na Coruña, un día, quizáis a noitiña, na sede da Real Academia, onde, por certo, non estaba don Manuel Murguía. Moitas gracias.